Pois a verdade é que foi moi bonita, porque son unha persoa allea ao mundo da literatura, máis que como lectora, pero non desde o punto de vista do sector, co cal non tiña experiencia previa ninguna, e xulgar así as obras sen saber absolutamente nada, a verdade é que che daba unha sensación pois, moi bonita, non? De ausencia de prexuizos e, bueno, querer a vontade de facer xustiza, foi moi bonita. E ademais os de Xerais, a verdade é que nos trataron estupendamente. Nos deixaron total liberdade para, bueno, para decidir e para falar, o sea que moi ben, moi positivo. Pois é original, realmente estás vendo as imaxes, son moi evocadoras, teñen moitísimo poder e despois ten personaxes fascinantes, crea personaxes cunha gran personalidade, moi atractivos e o resolve moi ben. O que dicimos no texto cando antes eu o lín, ainda que non era meu, pero o lín eu, que é un texto redondo, moi bonito e moi ben escrito, ten moita forza. As imaxes que crea e os personaxes que construe teñen moitísima forza, moito poder. Amor, non troques o meu, olla que o meu corazón.